esta manifestación que hoxe estamos a facer, facemos parte do programa de actividades e movilizacións que ao longo deste ano 2022 viñemos facendo para conmemorar os 50 anos das loitas do ano 72. Desde a CIGA doamos ao Concello de Vigo un monumento, porque a día de hoxe non existe monumento nesta cidade que recoñeza as loitas do ano 72. Monumento que tiñamos previsto inaugurar hoxe como remate desta manifestación, desta movilización, pero que non é posible por a lamentable actuación do Concello de Vigo, que durante estes meses non resolveu a nosa petición. Despois de moitas idas e voltas, chegamos a buscar e a conseguir do Concello un emplazamento axeitado que nos permitirá esa inauguración nos próximos meses no Paseo dos Cedros, na subida ao Monte do Castro. Para nós, as movilizacións do 72 teñen unha grande importancia para entender o pasado, pero sobre todo para entender o presente e o futuro do movimento obreiro galego, por dúas razóns. En primeiro lugar, porque é obrigado o recoñecimento e o agradecimento a todas as persoas, aos milleiros de traballadores e de traballadoras que tiveron un compromiso e unha acción insobornável para facer posible estas loitas. A prova de ferro, de sangue, de dura represión e persecución foron un exemplo de resistencia, de coherencia e de absoluto compromiso na loita pola dignidade e pola liberdade, contra a precariedade das condicións de traballo, por salarios xustos, por defender a negociación colectiva en Galiza e non en Madrid. En segundo lugar, porque son o nacimento do sindicalismo nacionalista e de facer realidade o profundo convencimento na autoorganización da clase traballadora galega e do povo galego, na creación de sindicatos propios, de sindicatos galegos, como mellor defensa dos nosos intereses como clase traballadora dunha nación asoballada. E hoxe en Vigo reivindicamos estas orixes das que vimos e o orgullo de formar parte dunha longa e dunha histórica tradición colectiva de loita honrada e coherente ao longo destes anos e que nos ten levado a ser o que somos hoxe, a primeira forza sindical en Galiza en representación sindical, afiliación e iniciativa social en Galiza. E cando estamos metidos de cheo nunha crítica situación en Galiza, no Estado español e a nivel mundial, cunha brutal ofensiva do capital, do belicismo, da OTAN e da guerra como sistema de explotación e dominación dos povos e das clases populares. Atravesamos unha grave situación económica e social que semella non ter remate e confirma, como nos se advertíamos, da insuficiencia das medidas adoptadas polo goberno no seu chamado plan de resposta económica á guerra e as graves consecuencias que estaban a ter e que teñen as nulas actuacións do goberno galego, ao que se está sumando a aprobación dun duro paquete de medidas e de reformas injustas que exixen a Unión Europea para acceder a eses envenenados fondos europeos que están a hipotecar o noso futuro con reformas laborais, con reforma das pensións, coa privatización do INEM. Seguir así, con este tipo de decisións polo goberno español, manténdose na disciplina neoliberal, fai aumentar a desigualdade social e as injustizas. Pero tamén axuda a crear as condicións perfectas para que a ultradereita e para que o fascismo campe as súas anchas, como estamos a ver en moitos estados de Europa. Resulta lamentável asistir ao papel de UGT e comisións máis preocupados do diálogo e do pacto social cos gobernos neoliberais e coa patronal que de sumarse con nós á confrontación contra o capital e facer toda a forza necesaria na rúa e nos centros de traballo para mobilizar, para criar conflitos sostidos no tempo e evitar que a crise apague a clase traballadora e non o capital. Témolo claro que cómpre reaccionar, cómpre responder. Por eso desde a CIGA chamamos ao próximo 6 de outubro a mobilizacións en todas as comarcas para facer real a reivindicación desas 10 medidas urxentes contra a crise e contra a pobreza,
exixindo políticas públicas e salarios dignos. E estamos chamados ao conflito. A conquista dos dereitos e do benestar só ven da loita organizada e da movilización, porque os dereitos non os regalan, non veñen do diálogo social, nin os conceden os gobernos, nin a patronal, porque sí. E neste momento histórico que estamos a viver, necesitamos ir a máis nesta capacidade de confrontar contra o roubo e o saqueo a clase traballadora, como tamén necesitamos que a solidaridade e a unidade da clase traballadora siga demostrando que pode con todo, como demostrou en setembro do 72. Compañeiros e compañeiras, 50 anos despois, a loita continúa. Ánimo e adiante. Viva a clase obreira galega. Viva Galiza Ceibe e socialista. Viva.